Moi ben, bo día, grazas a todos e todas por concurrir a esta convocatoria na que imos a falar da concesión do abastecemento de auga e da nova tarifa da auga, porque a diferencia do que anunciou o alcalde, o que vai ocurrir coa nova tarifa de auga é que vai a subir o recibo para a maior parte das familias viguesas. Non é verdade que se cobre polo consumo real, e de feito non se cobrará máis que unha mínima parte da tarifa polo consumo real. O que ocorre é que se crean unhas cuotas fixas que suman 28 euros e pico, case 29 euros para o consumidor doméstico e 48 para o non doméstico. Esas cuotas fixas veñen a ser o que pagábamos antes polos 30 metros cúbicos. A partir de aí se pagaría o consumo real, pero o certo é que esas tarifas fixas equivalen ao que antes se pagaba por 30 metros cúbicos e con moito a maior parte do recibo que vamos a pagar. Co cal, o consumo real vai a ser unha parte mínima do novo recibo. Como digo, a esas cotas fixas se sumaría o consumo real. E con isto, pois, o alcalde nos castiga aos vigueses que levamos anos pedindo que se nos tarifique o que realmente consumimos. Así, pois, se queredes o consumo real, aí tedes o consumo real. Vimos a modificar a tarifa e resulta que pagaremos máis. Por qué? Porque con este contrato, con esta tarifa, o que vai ocurrir é que as familias de 3 ou máis membros, que son a maior parte dos fogares vigueses, segundo a enquisa do IGE, son, en realidade, o 56% das familias, con eses 3 ou máis membros, vamos a ter que facer un consumo que, co consumo que viñamos facendo, nos vai a resultar máis caro co que viñamos pagando, tendo en conta que hai, como digo, esa cuota fixa que se paga sin abrir o grifo. Entón, nós o que vemos aquí é que isto é un fraude que se está disfrazando como consumo real outra cousa. Se fai unha adaptación teórica a unha lei galega que obriga a cobrar pola tarifa real, unha lei galega que obriga a que se pague polo que realmente se consume e que non se paguen por servicios que non se prestan, e o alcalde o que fai aquí é, disfrazar esta nova tarifa, eludir o que di a norma é disfrazalo dun consumo real. Por qué? Porque realmente en Vigo nós temos que pagar a auga que di un contrato do ano 1990 que establece un coste unitario da auga que se fixou hai 30 anos e que se renova, ese custe se actualiza en base a unha fórmula que se calculou entonces. Temos que cumplir o prego e o contrato que temos asinado dende hai 30 anos que expirou pois no ano 2015 e que Abel Caballero decidiu prorrogar 5 anos máis. Por eso é todo un fraude, é unha farsa, porque o que temos que facer é garantizar o que din as leis, que é o equilibrio económico do contrato e cumplir o contrato que temos vixente. De feito, esta ordenanza o que fai é calcular o custe para o ano 2021 en base a ese contrato. O que ocorre é que ese contrato expiraba teóricamente no ano 2020, co cual xa estamos vendo que se vai a prorrogar, se non se prorrogou xa tácitamente. O certo é que o custe que van a pagar os vigueses é o custe fixo que se estableceu hai 30 anos coa actualización que prevé o prego, que é unha fórmula invariable. É así, e a nós nos parece que isto é efectivamente un fraude á cidadanía, isto é unha farsa, e o que había que facer era non ter prorrogado o contrato, sacar unha licitación nova ou ver outra maneira de garantir o servicio de suministro de auga en Vigo de xeito que fora máis moderno, cos principios legais, actualizado, que garantice o consumo real, que non se cobren servicios que non se están prestando. Se vai a facer unha prórroga, e iso a nós nos parece unha barbaridade. Nos parece unha barbaridade porque creemos que os vigueses temos dereito a pagar a auga que consumimos e a un contrato ou a un suministro de un servicio moderno, eficaz, con garantías económicas e que ademais teña máis calidade e menos custo, e non estar condenados a 30 anos, agora serán 35, a 35 anos de condena con custe de auga que, como digo, xa está obsoleto e que está blindado. Como se fará isto? Non o sabemos, pero vemos que se fai ou se anuncian investimentos de 100 millóns de euros. Moito nos tememos
que estes investimentos o que sean é a coartada para que a empresa ou para prorrogar a concesión con cargo, bueno, pois a unha parte dese investimento, ou todo investimento, non sabemos, pero creemos que vai a ser efectivamente unha coartada. E recordamos que no ano 15, cando se prorrogou a concesión, se estableceron tamén unhas obrigas de investimento da empresa de 41 millóns de euros. 23 millóns eran para hacer investimentos no centro. E se justificou e se motivou eses investimentos no centro polo Plan Xeral do 2008, que leva 5 anos derrogado. Nós queremos que se justifique ata o último céntimo da motivación dos investimentos cos que se prorrogou a concesión ata o ano 2020 e que se faga antes de que se volva a facer esta prórroga. Queremos que se justifique ata o último céntimo e, dende logo, nos opoñemos a que se faga unha prórroga. Os vigueses temos dereito a un suministro de auga de calidade, económico e eficiente. E vemos que todo o camiño conduce a que vamos a seguir na mesma. Eso creemos que non pode ser. Moitas grazas. Algúnha pregunta? Pois moi ben, eso é todo.